Ben, moi resumido porque hai que contestar moitas cousas, non? Pero bueno, así sacando o grosso, eu me pregunto que estamos pagando si non sufrimos un rescate. Que pasou coa banca, ese diñeiro que debemos, de onde sale? Por que todos estes recortes para pagar unha débeda que resulta que non existe, agora está inventada, ou non sei realmente que... E a que se debe esa chamada débeda ilegítima ou débeda odiosa? Fala vostede da capacidade enerxética de Galiza, evidentemente que non é explotada por este goberno, negándose sistemáticamente a dar entrada ao autoconsumo enerxético para as pequenas explotacións, pequenas empresas e cidadáns. Fala vostede de que se crea emprego, pero se niega a falar do emprego que se crea. Eu que estive moitas veces na India, e podo dicir, na India casi non hai paro, traballan todos polo plato de comida e por dormir dentro do posto de traballo. Eso é crear emprego tamén. Pois ese é o emprego precario que vostede alaba que se está creando. Fala vostede de que aumentan os salarios por riba da media do Estado. Falamos de salario medio, pero vostede o que non está dicindo é que aumentan os salarios dos altos cargos e directivos das empresas, pero baixan os salarios do personal menos cualificado, con lo cual está aumentando a brecha co Estado, está aumentando a brecha nas categorías profesionais e está aumentando a brecha de xene. Polo tanto, eu creo que esa realidade que vostede niega é o que le eleva agora a intentar no último ano facer un cambio polo menos cara fora, porque aquelo de facer máis con menos se ve que tamén era mentira. Fala vostede dunha constitución sacrosanta que é o marco da convivencia, o marco que se impuxo porque foi imposto nunha transición donde mandou fundamentalmente o medo e donde hubo que tragar con incluir en esta democracia e en esa transición aos dictadores, aos torturadores do réximen. E así despois miramos como os pais da democracia foron os que viñan do propio franquismo e da propia dictadura, como tivemos aquí de presidente a Manuel Fraga, con toda a súa historia franquista detrás. Pero tamén é moi fácil falar de que a Constitución hai que respetala, é sacrosanta, pero cando nos interesa a modificamos sin consultar a ninguén, como ocurriu co artigo 135. Polo tanto, unha auténtica manipulación. Di vostede que 80% da poboación opina que a sanidade pública galega é boa ou moi boa. O resto, o 20% restante, estaba na manifestación de Vigo, na manifestación do ULA en Ourense, nas manifestacións e nas protestas que hai, digo, en Lugo e en Ourense, na falta de cuidados paliativos no rural ou na falta de ado na maioría do noso territorio. Ou as listas de espera en atención primaria. E lle digo a min personalmente outro día en Vigo, Centro de Saúde Pintor Colmeiro, consulta nin telefónica nin presencial en 7 días, de xoves a xoves. Non había citas en atención primaria, personalmente. Polo tanto, non me pode decir que non é certo. En canto ao sistema educativo, non fala vostede da falta de apoios, nenos e nenas con necesidades especiais, non só de necesidades de dependencia, sino nenos e nenas con un problema para os pais tremendo, porque son nenos e nenas superdotados a quen o sistema non lles dá solución. Austeridade para o pobo e desmadre para o poder, como así se ve nos xulgados. E decía vostede que hai cerca de 1.500 directivos na Xunta, e eu digo, así vai, moito patrón e pouco mariñeiro. O único que se mantiveron aquí foron os cargos directivos da Xunta, pero falta o persoal que dá resposta aos servicios públicos. Vou rematando, señor presidente. Decía vostede que estamos mellor hoxe que no ano 2009, e eu lle digo, sobre todos os parados que están sin prestación dende o ano 2009, que xa non cobran un duro. Seguramente vostedes está acordando deles cando fai esa afirmación, ou cando os acorda dos traballadores pobres cos salarios non lles chega para manter a súa familia, ou dos gandeiros ou dos mariñeiros.
Realmente, cando vostede fala de que estamos en unha mellor situación, fala de datos macroeconómicos, pero non fala da realidade social dos galegos e das galegas. Menos paro, di, temos menos parados agora. Pero, si, xa vou rematando, lle pido un pouquiño, igual que se tuvo co señor Puy, que estuvo antes media hora máis, e eu pido unos segundos máis. Se está fora de tempo. Os parados, cada traballador que se contrata ahora, tres traballadores están a xornada de un traballador de antes e o salario dun traballador anterior á crise, porque se cambiou o traballo estable e a xornada completa por traballo temporal e a tempo parcial. Polo tanto, está claro que todo o que vostede nos está contando non nos leva máis que a visualizar que todo é pura propaganda. E xa para rematar, está vostede equivocado, señor presidente, baixar os impostos directos é unha auténtica aberración que favorece as clases pudentes. E vostedes o que fan é aumentar o IBE, o que pagamos todos os impostos indirectos e vendernos a vender a baixada dos impostos directos. Nada máis, moitas gracias. Grupo parlamentario do Bloque. Presidente, por favor. Perdone, un minuto máis.